Este mes de febreiro convidamos-vos a participar no reto February. Borra as túas aplicacións de redes sociais durante os 28 días de febreiro para recuperar o teu tempo e a túa atención. Supúñase que as redes nos ían conectar a unhas coas outras a informarnos mellor, pero pasa ao contrario. Sentes que che falta tempo no teu día a día? A media do uso de scroll en redes sociais é de 40 a 60 horas ao mes. Imaginaches todo o que poderías facer con este tempo? Calquera alternativa ao tempo de facer scroll en redes é máis favorable para o teu benestar, o da túa comunidade e o do planeta. Ese tempo de scroll que alimenta fíos e convértese nun obxecto de enxeñería social, da expropiación da atención e da manipulación. Por isto, dende Ecoloxistas en Acción e dende Escola Saludable, convidámoste a que durante un mes recuperes este tempo noutras actividades con familiares ou amigas ou amigos, lendo, participando en actividades comunitarias, facendo deporte, camiñando ou mesmo durmindo máis. Elimina aplicacións de redes do smartphone. Non require darse de baixa das contas e, se o necesitas, podes acceder a elas dende o navegador. Con este simple xesto de borrar a aplicación romperás dinámicas adictivas de ocupar o tempo. De paso, podes borrar calquera outra app na que pases moito tempo sen que che sexa tan útil. Xuntos, podemos retomar o control do noso tempo e da nosa atención e empezar a reformularnos o que supón a hiperdigitalización da nosa vida, da nosa comunidade e do noso planeta. Intentémolo.